Entrada de luxo nas bancadas da Medela para ver o Taboada ante o Monterroso no torneo das festas, que rematou con 3-0 quedando o trofeo na casa. Este era o penalti que cometía o Monterroso e que transformou Ríos abrindo o marcador. Despois era Pablo quen marcaba un excelente gol. Un partido que se xogou onte ás 6 da tarde e que serviu de presentación do novo equipo de Preferente ante a súa afección. Hai que ter en conta que nun partido de das festas é casi imposible sacar un baremo do que como poden estar os xogadores, porque despois destes días de andar un pouco de troula e de comidas e tal, por sempre é un pouco complicado. Tampouco se trataba de gañar ni nada, tratase sobre todo de ir rodando para ir preparándonos para os partidos de Liga e agora esperar os partidos da semana que ven para acabar a posta a punto. Unha boa ocasión para os máis novos que tiveron a oportunidade de xogar nun campo cheo de afeccionados, un premio para que collan folgos cara a vindeira tempada. Creo que para eles sempre é un partido bonito porque asiste bastante xente ao campo, creo que sempre les fai ilusión e é un acicate máis para eles para que sigan traballando e que se vexa que se conta con eles. Tamén foi unha boa ocasión para ver como se integra Basán, unha das novas incorporacións, nun equipo novo para el. A Emilio gustoulle o seu rendemento e conta con que sexa un dos pilares do equipo en Preferente. Sí, e iso que é complicado porque nunca xogou cos compañeiros, sempre é complicado para el, pero bueno, ten que ir adaptándose pouco a pouco e vamos, máis ou menos era o que esperábamos del. Creo que vamos, como xa se esperaba, vai ser un reforzo que nos vai botar unha mão moi grande ao longo da tempada. Ao final, entrega de trofeos recollidos polos capitáns de cada equipo, e xa queda menos para que isto comece a ser oficial. Mentras tanto, deixámolos cos goles que recolleu a nosa cámara. Bueno.